A Xunta de Galicia aprobou recentemente a nova Lei de Ordenación do Litoral, unha medida que busca dar seguridade ás empresas do sector do mar cuxas instalacións se atopan na liña de costa. O presidente, Alfonso Rueda, achegouse este luns a Cambados para defender esta medida coas empresas do sector. Aquí en Galicia non queremos outra cousa que seguir vivindo do mar, coidando o mar, e seguir vivindo no noso litoral, coidando o noso litoral. Para iso é a lei que acaba de aprobar o Parlamento, e me parecería un disparate que a ninguén se lle pasara pola cabeza nin impugnala, nin non entender que o que se está buscando é precisamente conservar o bo que hai aquí. Rueda matizou que o sector factura máis de 9.000 millóns de euros cada ano en Galicia e que dá traballo a máis de 40.000 persoas, defendendo que o propio sector é o primeiro interesado en cuidar o medio ambiente. O mar é a súa fonte de vida e, polo tanto, son os primeiros interesados en coidalo, en mimalo, non só o mar en sí, sino os entornos nos que se ubican, nos que levan moitísimo tempo, nos que sempre coidaron. Esta empresa leva desde finais dos 50, principios dos 60, traballando, sempre tivo clarísimo que coidar o entorno e coidar o seu emplazamento era algo fundamental. Por tanto, non ten ningún sentido unha norma que trata todo o litoral de España por igual. Dende a Asociación Galega de Depuradoras de Moluscos agradecen que esta lei lles dé a seguridade para continuar realizando sen problemas o seu traballo. A día de hoxe temos unha inseguridade xurídica provocada por unha norma totalmente inxusta desde o Ministerio de Transición Ecolóxica, e o que si buscamos pois ese apoio que parte desde Galicia a través da Lei de Ordenación do Litoral, que basicamente o que está buscando é dotarnos desa garantía e desas ventaxas que temos aquí en Galicia, todo o que é vivir o carón do mar no litoral. Segundo as empresas, o cambio de localización fora da costa podería supoñer a súa desaparición. Cambiarnos de sitio sería eliminarnos do tecido mar-industria. Necesitamos o mar e, como eles poderon comprobar, non somos eficientes fora do mar. Aparte, somos unha empresas sostibles, non somos contaminantes, estamos arraigados na tradición de Galicia, do mar. O sector insiste en que a lei do Ministerio de Transición Ecolóxica estaba paralizando o sector, xa que moitas empresas tiñan medo a investir por se tiñan que abandonar as súas instalacións. Agardan poder seguir traballando con normalidade e remarcan o seu compromiso co cuidado do medio ambiente.